A nova imaxe corporativa do Concello de Pontevedra chegará moi pronto ás rúas e prazas da zona vella. O goberno local xa ten escollido o novo modelo de placa que recollerá os nomes destes espazos. É un material porcelánico. Por que se escolleu este? Bueno, pois ten grande resistencia ás adversidades climáticas e, de outra banda, a cor, a escolla dos fondos, pois nos permitía xogar tanto coa tipografía da nova imaxe corporativa como coa cor corporativa. Segundo o estudo realizado polo Concello na zona monumental, son 150 as placas que hai que mudar. Moitas das actuais están en mal estado, ademais conviven modelos de diferentes épocas. Era importante para nós a zona monumental pois digamos un punto básico da nosa cidade que intentamos coidar e dentro dese coidado pois a instalación e a sustitución de placas que non estaban en condicións e de outra banda a homoxenización das mesmas, pois creo que vai a resultar moi positivo. Esta primeira fase conta cun orzamento de 40.000 euros. Xa en fases posteriores o proceso estenderase ao resto do núcleo urbano, pero neste caso só se substituirán as que estean en mal estado. Aí o criterio inicial é manter as placas que se atopen en bo estado e engadir a imaxe corporativa mediante a instalación de un escudito como este, que non é un imán, senón é o escudo. Desta forma, nos vai a permitir cumprir o obxectivo de homoxenizar a imaxe corporativa nas placas e, pois, facelo con un investimento razonable. As placas que se cambien no casco urbano serán substituídas polo coñecido como modelo Oporto, unha fundición de aluminio pintada de azul que xa se pode ver, por exemplo, na avenida Virxinia Pereira. Todo este procedemento aproveitarase tamén para corrixir os erros do rueiro, sobre todo en materia de normalización lingüística.